Aportar. Decidisteis, sobre todo, mandar unha... Cumpramos coa nosa obriga de aproveitar esta enorme oportunidade que supón. De turismo, eu creo que todas as consellerías en xeral, este traballo colectivo, co presidente ao fronte vamos a intentar estar á altura. Tan complicada a mobilidade, tan en cuestión cousas que dábamos por supostas hasta hai moi pouco tempo, había unha opción que era deixar pasar o tempo, acondicionados para en canto se poida facer o camiño, como esperamos que se poida facer, que todo es que Santiago, en esa oportunidade de un ano máis de Xacobeo, do punto de vista turístico, do punto de vista do ocio, Moitísimas grazas de entidades e de empresas moi diversas, de sectores moi dispares. Hai algo que se ve en todas as miradas, que só a máscara non nos lo quita, que é estar... Telefónica llevamos casi 100 años en Galicia, por lo tanto un acontecimiento como el Xacobeo, que proyecta Galicia hacia el mundo, es un acontecimiento que en Telefónica queremos y estamos muy felices de Colaborar en la divulgación del Xacobeo implica... Alsa, comprometida con la tradición y el desarrollo de Galicia, no podía faltar a esta cita del Moitísimas gracias a todos. Para explicitar un apoio inequívoco a un feito trascendental para Galicia. Creo que tamén Todo lo que teníamos que hacer para todas lo que estamos haciendo. Este Xacobeo nunca se rendiu. E, a pesar de todas as vicisitudes, sigue nos últimos 1000 anos imperturbable a calquera decisión humana, política, educativa, cultural. Sigue e seguirá como un fenómeno de concordia, como un fenómeno de confluencia no importante, como un fenómeno de confluencia de culturas que desemboca no mesmo lugar. Desemboca en Galicia. E dende Galicia se proxecta para todo o mundo.